a facer unha historia de Galicia. E temos posibilidades de facer esa historia deste país. Temos posibilidades. Temos datos. Temos monumentos. Temos documentos. De forma que, teóricamente, non falta nada. A arqueoloxía de todas as épocas da prehistoria e posteriores é amplísima. Os documentos escritos da vida dos galegos e da vida na Galiza é tamén, diríamos que, inxente. Que nos queda? Só nos falta vontade. Pero, señor Barbosa, este profesor, nos dá un punto novo, nos dá unha axuda máis dentro deste cometido, que é o estudio dos símbolos de un país. Hai un profesor en Portugal que se chama Matocho, que cando lle preguntaron Portugal é un país, unha nación, e ele dixo, vou vos contestar. Os conxuntos colectivos da humanidade que están nun territorio e que crean unha cultura, para ver a súa andaina, o seu camiño, hai que observar distintos momentos en que ese territorio, con esa poboación, dá unha señal de vida, dá unha señal de interese, de preocupación. Entón, ele empeza, na época romana, cos conventos xurídicos que había no que actualmente é a terra de Portugal. Estaba Braga, que é o norte, que pertenecía a Galicia, e logo estaban dous que pertenecían a Lusitania. Pois nós temos deso unha cantidad, como digo, ingente, empezando por os problemas paleolíticos. Xa na época dos castros encontramos aquí na Galiza un territorio bastante ben señalado da Galicia esta, con unha serie de entradas no que hoxe é Asturias e León e todo o norte de Portugal, do Douro para acá, en que aquela cultura castrexa ten unha certa unidade comprobada por arqueoloxía, é comprobada por certos signos, e aquí nos vai a presentar un dos signos máis preciosos e máis relevantes da Galicia, que é o trisquel. Eu estou feliz de un trisquel que me regalaron hai uns 3 anos e non o quixen deixar onde estaba. É un trisquel feito en Santiago de Compostela, e cando vou a Sadur, pois encontro, que é a miña prerrogativa, encontro tamén uns detalles que antes de ler o teu libro non me fixara, pero que se encontrara sobre todo na Costa da Morte, en todo ese territorio, unhas cruces encima dos cementerios, e que se combina o trisquel ca cruz cristiana. E precisamente a tumba dos meus avós ten unha cruz extrañísima, que é a única que queda das antiguas que había por aí, e ten o trisquel. É aquí un símbolo deste país que ven, por lo menos, a época dos castros, e que é todo unha invitación á vida, unha invitación ao sentido da vida. Despois deste símbolo tan importante, pois nos mostrará outros símbolos que nacen, curiosamente, cando se dan esas circunstancias que vos decía e que señalaba Matoso. Cando un grupo pequeno ou grande ou unha clase inteira fai pública a súa mentalidade para orientar o país en que vives. É xusto na Galicia romana, cando o Imperio Romano desaparece, pois aparece aquí un reino, que é dos primeiros de toda Europa, o reino galaico suevo, e que ten unha simboloxía espléndida, con esos dous elementos tan preciosos que imos ver, o dragón verde que se enfronta a un dragón vermello, un dragón verde que se enfronta a un león vermello. Pois ben, para que nunha historia de España a beira dos visigodos se coloquen os suevos
e a beira do reino que nace na Tarraconense e na Cartaginense apareza o reino da Galaecia, pois algunha vez, algún escritor, pero chegan a tal extremo de ignorancia e de non querer reconocer o río da historia que incluso colocan a toda que foi a Galaecia moitas veces Reino de León, cando o Reino de León é un reino que nace pouco a pouco, pero Galaecia ya tiña xa para entonces centos de anos, varios centos de anos. En outro período da historia que solemos pasar por alto e que incluso os escritores chaman tempos escuros, século XVI, XVII, XVIII, pois Rosa encontrou ali moi ben documentos para